Hola a todos, estamos nesta primeira procesión do miércoles santo para transmitir a procesión de Nuestra Señora dos Cautivos que organiza a Cofradía da Mercé. Os comentarios, como xa sabedes, son a cargo de Javier Paleo Pérez, o organizador. E comeza a primeira procesión das 4 procesións que temos este miércoles santo. Procesión de Nuestra Señora dos Cautivos. Temos abrindo a procesión o estandarte da cofradía, tercio da Verónica, capuchón amarelo e traxe amarelo, e o tercio do Cristo Redentor, que é capuchón roxo e traxe e capa blanca. Va pola Rúa Real e nuns momentos, nun intre, vai a meterse na Rúa Real a primeira imaxe desta procesión, que é a do propio nombre do tercio que a prosigue. Aí temos a primeira imaxe. Procesión de Nuestra Señora dos Cautivos, primeiro paso, Cristo Redentor. Como podedes ver, só vai portado por 4 portadores. Neste caso, portadoras, porque esos 4 son mulleres. Levan a hombros, 2 diante, 2 detrás. Levan un crucificado. Este ano pasado xa saleu, pero as portadoras non eran igual. Iso foi o que cambiou. Temos novamente aí o tercio do Cristo Redentor. Son 8 cofrades. E temos a imaxe do Cristo Redentor aí. Vai cos sones da banda Ferrol. Vai detrás da imaxe. Aí temos xa os tercios da Verónica máis do Cristo Redentor outra vez. Están pasando pola Praza de Armas.
A ver si continúa a procesión. Comeza a andar outra vez de novo o Cristo Redentor. Xa está na Praza de Armas. Aí temos a imaxe, como podes ver. Vamos a ter outro plano ahora en un momento, tens a banda Ferrol aí. Aí tens outro plano mellor da imaxe, as 4 portadoras, que son as portadoras da esperanza. Aí tens a imaxe. E tens a banda Ferrol, co banderín, 5 cornetas, os 3 tambores e os 2 bombos. E xa, de seguido, ven o tercio da coronación de espinas, capuchón azul, capa azul e traxe blanco, e detrás o tercio da Virxe da Merced. E temos o segundo paso desta procesión, que é a Nosa Señora dos Cautivos. Segundo paso e último. A ver cando podamos ver un poquinho mellor e comentamos un par de cousas. Vale, varias cousas. Está girando desde a Margarita para Odecela a Calle Real. E Nosos Señores Cautivos leva de banda de acompañamiento a banda de veteranos da Cotaga. Temos aí outra vez a imaxe do Cristo Redentor pasando por diante da Plaza de Armas, casi xusto onde temos nosotros o posto de comentaristas. Banda Ferrol, os 8 confrades do tercio da coronación de espinas, e máis adiante o tercio da Virxe da Merced. Xa temos aí outra vez a imaxe das Nosa Señora dos Cautivos. Podemos comentar que esta imaxe é nova. O ano pasado salira nesta procesión a Virxe da Merced, pero este ano esta imaxe estrenouse para a ocasión. Como tamén sucedeu na Semana Santa de Ferrol Real, pois aquí tamén cambia. Non sei se os directivos da Cofradía da Merced o mellor non ven moi axeitada ou moi ben a imaxe, pero bueno, intentará solucionar. Temos novamente aí o tercio da coronación de espinas e o tercio da Virxe da Merced pola Rúa Real, non, pola Plaza de Armas, perdón, bueno, tamén é a Rúa Real, só que ese tramo solo é a Plaza de Armas. A ver se tenemos outra toma da imaxe. Aquí a temos, é totalmente blanca, como podedes ver. Puxamos uns velos, unhas velas amarelas diante. Hai unha que está medio caída. Como xa dixemos sempre, as flores son artificiais e vai uns faroles, como xa dixen, que son novos deste ano, e van no trono novo deste ano. Vai levada por 22 portadores de camisa blanca e vaquera azul, feitos polo noso
artista, Eduardo Alonso Barajas, Ferrol. Aí temos o adorno do trono. Só o dixo en varias ocasións, este trono foi novo deste ano. O manto, como podes ver, é totalmente blanco. En toda a súa totalidade é blanco. E tedes aí, tedes detrás da imaxe, a banda de veteranos da Cotaga. Está pasando a procesión por diante do marco digital, apagado. Como lo dixen antes, o tercio da Virxe de Mercé é capuchón verde, capa traxe blanco e capa blanca. E non o comentei antes. Continúa a procesión despaciño. Xa falta un pouco para que pase a procesión pela Plaza de Armas e vai hacia a retirada. Non sei por que non cambia a posición da cámara. Ahora temos a Virgen dos Cautivos, a Nosa Señora dos Cautivos. Temos o manto, colga polo lado dereito, non, polo lado esquerdo da imaxe. Supoño que polo lado dereito non te caerá un pouco. Podemos entrar con sería a ver se facemos unha corona para a imaxe, para que non quede un pouco sosa pola cabeza. Podes ver o manto é blanco completamente, con algunha silueta grabada. Está pasando por a poste de comentaristas, como podes ver, ali ao fondo, o foco, a luz. Vamos a enfrentar a calle Dolores, que está chegando o Cristo Redentor. Xa podes ver. Está chegando xusto ao lado do corralón. Entrará ahora mismo dentro. Podemos anunciar que neste miércoles santo serán, como xa dixen, habrá 4 procesións. A primeira, a procesión das dos cautivos. A segunda, a procesión das angustias. A terceira, a procesión do Cristo do Perdón e o Hijo dos Amparados. E por último, a procesión da soledade. Como xa dixen, esta procesión do día, este día é o día de Ferrol, porque as 4 procesións son de Ferrol. Están chegando xa a Virxe dos Cautivos ao corralón, vai a meterse dentro e toca nos ir despedindo esta retransmisión. O ano pasado fixeras esta procesión, esta retransmisión, pero polo tempo fixerase sin voz. Ahora podes disfrutar con voz. Esperemos na siguiente retransmisión, que será a procesión das angustias. Un saludo e hasta outra.